vigueses, galegos, gracias por virdes a esta homenaxe a Bóveda. Alfonso Daniel Rodríguez Castelao e Alexandre Bóveda Iglesias fixéronse pontevedreses. Militaron no mesmo partido político, o Partido Galeguista. Ambos foron desde xaneiro de 1934 secretarios dese partido, un de organización Bóveda e Castelao político, un tándem perfecto. Entendíanse ben. Tiñan o mesmo obxectivo, a independencia cultural e a independencia económica, sobre todo Bóveda. Sabía que nós temos que conquistar a nosa propia liberdade. Sabía que o pobo galego tiña que conquistar e emanciparse desas tutelas. Tiña que ser quen, tiña que ter autogoberno. Pelexaron con grande esforzo nesa grande batalla para conseguir un estatuto de autonomía que finalmente foi aprobada hai 90 anos, o 28 de xuño de 1936. Foi a gran conquista colectiva e civil do pobo galego. 28 de xuño de 1936 é unha epopea, é unha data histórica. Xa tiñan case conseguida ese autogoberno cando uns poucos, os intolerantes, os antidemócratas, os antirrepublicanos, esa pouquiña xente que se valeu das armas dun golpe de Estado para acabar con todo ese progreso que viña en riba. A uns poucos non lle interesaba. Por eso cometeron todo o tipo de asasinatos e de falcatruadas e malfeitorías para conquistar esa conquista colectiva. Bóveda, coa súa coraxe, defendeu a República, defendeu a democracia. Foi valente. O admirable de Bóveda é a súa valentía. Unha valentía que o converte en inmortal. Estamos aquí porque Bóveda se converteu mesmo nunha figura inmortal. Os que lle fixeron a farsa, os cobardes, non foron quen de enfrentarse con valentía contra el. E el foi quen de derrotar a toda esa manda de intereseiros, de fascistas, de falanxistas, todos os que negociaban coa dor e que despois acabarán baixo o franquismo protegidos. Pois ben, Castelao, que lle quería ben e que ten a Bóveda sempre presente, en 1942 estableceu dúas datas en Bos Aires. Unha, a data do plebiscito de autonomía do 28 de xuño e outra, o 17 de agosto de 1942, para celebrar os mártires galegos, para celebrar a Bóveda. Pero moito antes, cando está na guerra, cando está facendo eses magníficos álbums de guerra que van percorrer o mundo, a única figura que lle dedicou un rostro, que lle dou identificación entre os centos de dibuixos que ten feitos, é a cara de Bóveda. Bóveda para el representaba a liberdade, representaba a tolerancia e representaba unha grande lección. Fixo unha icona universal que percorreu o mundo traducida nos seus pés a distintas linguas e mesmo viaxou nun selo de Correos da República. É a obra máis maxistral de Castelao, porque Castelao, que lle quere ben, que lle vai dedicar o sempre en Galiza e que o vai meter no Alba de Gloria, inmortalizou con esa pintura que se garda, con ese dibuixo que se garda no Museo de Pontevedra e con isto a Bóveda. Bóveda é inmortal por sí e porque o inmortalizou Castelao. Moitas gracias. Bo día a todas e a todos. Nesta casa, a ir de 90 anos,
Abrimos o noso día de memoria na responsabilidade de seguir denunciando desde a verdade, pois a nosa militancia na memoria, solidariedade cívica, non poderá interrumpirse. Hoxe, pois, é día de predilectas emocións, percibimos os propios límites, o noso pequeno pero teimoso facer igualase a eses que queren ser grandes, a letra desbordante, pero lixeiros por carentes de contidos de sentir. Eses proclaman no ton alto do espectacular dicindo sí. E logo, na realidade da reparación, quen preside é o non con rotundidade. Nós sobrelevamos os sofrimentos e xa non queremos máis tempos que se marquen nos silencios, pois estes, perante da memoria, son de perversas complicidades. Queremos tempos de facer que buscan para abrir camiños nas verdades e non, pola contra, tempos carentes de valentía política que sen xustiza entorpezan as esperanzas. Hoxe, nesta casa, achegámonos a nós un algo máis ao lonxe. O que estaba lonxe vai vindo máis cerca. O lonxe daquel raiolar do 17 da peregrina, data exacta do 17 do noso martirio, e nel a triste lembranza do resoe de balas traidoras desde o mencer triste da historia. E así bradamos o noso chamo a obra común posible na limpa loita da reconciliación para vivirmos felices a fertilidade do triunfo. Hoxe orientámonos cara adiante e sen peaxes. Velos aquí eles tres, coas e cos nosos mártires, eles tres, presentando claros argumentos de asesinatos, roubos de vidas. Velaí vivindo en nós, coas e cos nosos mártires. Velaí a Daniel, a Alexandre, a Amalia. A ilustración evidente do martirio demandante de xustiza e de reparación na verdade. Lectura literal dos asesinatos. No sentir vai o arrecendo executor da pólvora cobarde, as cascas inmaculadas do piñeiro por testemunha irrefutable. Vai Amalia, presenza militante, reivindicativa, coherente e pura, demandante de reparación do noso martirio colectivo. Velaí a lección non derradeira, velaí a lección que continúa. E así, no tecer do fío doloroso e cruel do martirio, na absoluta complicidade da Fundación Alexandre Bóveda, sempre con Amalia Bóveda, na súa teimosa incuestionable da restauración na verdade da nosa memoria galega, viva no respecto democrático desde a Galicia, que integra e que recorda, que busca convivencia, sendo voz alta da nosa memoria, facendo a ben co mal que nos leva feito, en días como hoxe, para que o sexan todos, proxectándonos a futuro, aspirando a pasos de victoria, e desde esta casa dirixímonos ao Goberno de Galicia, tamén ás institucións, herdeiros políticos dos ata agora inimigos vencedores que nos negan, que non nos recoñecen, as e os nomes asasinados, mártires merecentes de valor memorial institucional. Pedimos que esta data refulxente do 17 de agosto, tan esencial para a construción nacional e democrática deste pobo, sexa declarada
Galiza en pé solemnemente a decisión integradora, Día Nacional dos nosos mártires. Así, saberemos máis da riqueza da liberdade. Conxugaremos mellor o recoñecer, gozaremos máis dos espazos de convivencia. Hoxe é un exemplo. E destas, xa que logo, activen os responsables as generosidades, propoñan contidos que nos unan, pois a cousa non vai en que se cambien os problemas de sitio, nin de mesa, nin de consellería. Sabemos ben o que é a mellor maneira de facer memoria e seguir loitando, e velaí estaremos. A lección do mestre continúa. Queridas amigas, queridos amigos, hoxe, con este acto, celebramos a derradeira edición do mestre. Reivindicamos a dor da nosa historia, transformada en dignidade, a memoria dunha Galiza a que quixeron cortar a voz, pero que nunca poideron silenciar a alma. Traigo hoxe nas miñas mans algo profundamente íntimo e ao mesmo tempo patrimonio de todas e de todos nós. Estas cascas que vedes aquí proveñen do Piñeiro da Caeira. Contra ese mestro de madeira, nun atardecer de agosto de 1936, o fascismo intentou apagar os nosos ancellos de un país asesinando a Alexandre Bóveda. Ese piñeiro foi a última testemunha da súa firmeza. Amparou o seu último alento e recolleu a sangue de un cidadán que soñou para nós un futuro de xustiza, cultura e liberdade. Durante décadas, a cortiza deste piñeiro gardou en silencio a pegada da xustiza, pero tamén a forza de uns valores que nin o odio, nin a ideoloxía poido arrincar. Hoxe, ao depositar estas cascas, aquí, diante dos ollos do mestre inmortalizado, pechamos un círculo cargado de significado. A realidade física do martirio e a verdade eterna do arte van hoxe da man. Castelao dibuixou con alma o que estas cascas gardan na materia, o sacrificio pola nosa identidade e a lección de a dignidade que aínda na escuridade sigue alumeando o camiño. Depositamos este anático de historia non como un tributo ao rencor, sino como un acto de amor, reparación, esperanza e reivindicación.
Non traemos aquí un recordatorio da morte, sino de semente. Queremos que quen ve se deteña ante este cadro e contemple estas cascas, saiba que de cada ferida naceu a necesidade dunha nova responsabilidade e da loita por manter viva a memoria e defender a terra pola que os mártires o deron todo. Polo meu pai, por Castelao, por todas as mestras, mestres e por Galiza, que segue a aprender e a espallar a súa lección máis profunda. Moitas gracias. Boas tardes, bo día a todos, bo día. Gustaríame comezar polos agradecimentos. Quero empezar polo agradecimento ao Centro Galicia, ao seu presidente, o señor Vilalén, por facer posible que este cadro viase desde Bos Aires ata Pontevedra até este museo, até o edificio Castelao. Moitas gracias tamén a todos os traballadores do Museo de Pontevedra, empezando pola súa directora, e polo enorme traballo realizado para poder facer unha exposición tan maravillosa e tan magnífica como que hoxe podemos contemplar. Non me quero esquecer tampouco dos traballadores da Diputación de Pontevedra que tamén participaron nas dificilísimas negociacións en todo o procedimento para que esta exposición fose unha realidade. Moitísimas grazas tamén á Fundación Bóveda por organizar este acto. Un acto tan simbólico, un acto tan cheo de sentimento e por colaborar co Museo de Pontevedra para divulgar a figura de Alexandre Bóveda e a memoria de tantas e tantas persoas asasinadas. E finalmente, gracias a Amalia e a súa familia por estar hoxe aquí. Quero dicilo públicamente, eu sinto un profundo afecto por Amalia e pola súa familia, persoas as que respeto e admiro profundamente. Hoxe é un día especial, porque hoxe, 17 de agosto, reunímonos aquí, no Museo de Pontevedra, para lembrar o asesinato de Alexandre Bóveda. Pero non só seu, tamén o de tantas e tantas outras persoas, algunhas coñecidas e moitas outras anónimas, das que durante demasiado tempo apenas se falou. Todas elas foron asesinadas. Alexandre Bóveda foi asesinada por amar a Galicia, e iso foi unha profunda injusticia. Unha injusticia con el, unha injusticia con a súa familia e os seus amigos, e unha injusticia con Galicia que perdeu un dos membros máis destacados daquel entonces. E foi Castelao, exiliado para non correr a mesma sorte que en un 17 de agosto presentaba este maravilloso cadro no que reflectía o horror e a dor ante a figura do seu amigo, tendido no chan, recentemente asesinado. Pero os que saben de Castelao, os que coñecen a Castelao e a súa obra, tamén nos din que son capaces de ver neste cadro a esperanza dun futuro mellor para Galicia e a esperanza dunha Galicia democrática e libre. E eu creo que
Desde entón, desde que se fixo aquela foto tan simbólica, temos avanzado. Quizáis non tan rápido como algúns quisesen, quizáis non tanto como deberíamos, pero temos avanzado. Hai unhas décadas, non moito, era impensable celebrar un acto como este públicamente aquí en Galicia. Hai uns anos, non tantos, tamén era impensable ver nun acto como este alguén do meu partido. Eu mesmo lembro as feroces críticas que recibín cando me convertín no primeiro presidente do Partido Popular en Pontevedra a acudir ao acto da Caeira. E hoxe estamos aquí, estamos neste acto que se celebra no Museo de Pontevedra, gobernado polo meu partido, e faise con absoluta normalidade e, sobre todo, se fai con profundo orgullo de saber que estamos contribuindo a reparar, aínda que sexa son unha mínima parte, a injustiza que se cometeu fai agora 90 anos, a poucos metros de aquí, na Caeira. Polo tanto, pode que non teñamos chegado onde moitos queremos, pero chegaremos. Pero que non cabe dúbida é que avanzamos moito. Agora ben, quero lanzar un aviso. Isto non pode servirnos para caer na autocomplacencia. Non podemos dormirnos porque aquí estemos case todos, porque aínda vemos ao noso redor situacións que lembran demasiado os anos previos que se viviron no 36. Vimos surdir partidos que difunden o odio aos diferentes, partidos que negan a violencia de xénero e partidos que mesmo se enorgullecen de non participar en actos como este. E como responsables políticos, creo que temos unha profunda responsabilidade clara de non mirar a outro lado. Temos que defender a democracia, a liberdade e a convivencia, e temos que combater aquelas políticas que buscan dividirnos, enfrontarnos ou negar a dignidade dos demais. Porque iso estamos aquí, para lembrar unha injusticia, para lembrar un asesinato, para lembrar moitos asesinatos. Falamos de Bóveda, pero falamos de moitísimos máis. Moitos nomes coñecidos, outros moitos anónimos, e moitas vidas que apenas quedan na memoria. É o noso deber darlles voz. 90 anos despois, facelo é un acto de memoria, pero sobre todo é un acto de xustiza. A min vanme criticar ferozmente dun lado e do outro, e máis despois deste acto, pero teño que dicir unha cosa e con isto acabo. Eu estou convencido do que fago, estou convencido de que este acto é o correcto, porque hoxe estamos aquí e agora estamos no sitio correcto e no lugar correcto. Moitas gracias a todos, viva Galicia e viva Pontevedra.